Benvidos ao supermercado máis luxoso de Cuba, Terceira e 70 se chama, donde podes atopar leite galego Xoia a un prezo bastante máis alto do que en Galiza. Xa topei o prezo do leite Xoia, $3,35, poñevos aí a conversión. Aquí hai tamén outras opcións de leite $2,95, máis barata, de México, ultra pasteurizado, non sei por que é ultra, pero bueno. Hai bastantes cousas repetidas, tamén teñen batidos de México, vainilla, chocolate. E no pasillo de galletas podes atopar galletas de todo o mundo. Temos Hiperdino de Canarias, valen $2,10, chegalle ben. Aquí máis adiante temos galletas Fofiño do Brasil, sí, .br. Cada cousa de un país diferente, poucas cousas cubanas, por certo. Aquí temos o corredor das salsas, $2,45 unha pasta de tomate gallo. Despois temos de México, xa vedes, imitación a salsa de tomate capsu, un pouco de mala pinta. Bueno, hai pero un pouco repetido. Aquí temos o único cacao en polvo que hai, $8,60, carísimo. Despois temos infusións del Corte Inglés, non hai outra infusión, bueno, si, esta, infusión digestiva para tus sueños. Este café mexicano e este cubano non é especialmente barato, verdad? $13,55. E isto é xelatina para postres. Aquí temos a mitiquísima marca IFA Eliges, que non poderíamos vivir sen ela. $2,25 un paquete de espaguetis. Arroz e frijoles, $2,65. máis normal o prezo. Os cubanos alimentanse de arroz e frijol, o que le chaman moros e cristianos. E aquí temos as conservas galegas chegando a todo o mundo, guisantes Alteza de como se chama, de Freud. Temos estas son de Canarias, Hiperdino, estas son as de Ribeira, Dani, tacos de polvo. Xa vedes os prezos en dólares, máis ou menos. Moitas cousas de Canarias tamén, por certo. Ben, pois xa saímos do supermercado de luxo cubano, o famoso supermercado Terceira e 70. Aquí temos a embaixada de Rusia e aquí detrás temos o futuro supermercado Terceira e 70 cos seus apartamentos e tal. Bueno, esperemos que mellore todo en Cuba. Bos días, amigos. Atopámonos no barrio chinés da Habana, hoxe vestidos con sombreiro típicamente guajiro. Estamos vendo e parece que non queda moito chinés, algún hai, pero bueno, non hai moita cousa, nin moito restaurante chinés.